moito que contar. Dicen que o cambio do clima que afecta o ambiente, pero ainda é máis triste que tamén lle afecta a xente. Sempre andamos a correr e os ampare os sentidos. O Ayuntamiento da Puebla rexido por dous partidos. Deixemos o Ayuntamiento para que traballen as anchas. Imos dar unha volta aos labregos e as arrancas. Os apuros das arrancas xa non se nos vai pasar. Antes de tirar a flor xa se queren arrancar. E cando chegas a leira ainda tes que esperar a que se vexan os regos pra podelas arrancar. Arrancas serán as dantes feitas con tranquilidade, os saquiños remendados secos ciriños colar. Con este cambio de clima o tempo andaba lo loco, non reventan os lameiros nin saliu ningún cerroto. Non vos fixedes na copla que está feita o martelo, que se pode esperar de tan pequeno